Terra plana, cuestións frecuentes. Por Eric Dubay. 27. Como funcionan as mareas na Terra plana? Isaac Newton teorizou algo comunmente ensinado e crido hoxe en día, que as mareas oceánicas da Terra son causadas pola atracción lunar gravitatoria. A gravidade da Lúa supostamente xenera algo chamado forza das mareas, que fai que a Terra e a súa auga sobresaian non só do lado máis próximo á Lúa, senón tamén do lado máis alonxado á Lúa. Sen embargo, usando os seus propios cálculos e prediccións, se a Lúa ten 2.160 millas de diámetro, 4.000 kilómetros, e a Terra 8.000 millas, 14.816 kilómetros, dedúcese que a Terra ten 87 veces máis masa e, polo tanto, o obxecto máis grande debería atraer o máis pequeno e non ao revés. Os heliocentristas afirman que a maior gravidade da Terra é o que mantén a Lúa en órbita, polo tanto é imposible que a gravidade moito menor da Lúa substitúa a gravidade da Terra ao nivel do mar, onde a súa atracción gravitatoria superaría a da Lúa aínda en maior medida. Se a Lúa ten suficiente influencia gravitatoria para levantar a auga do océano, aínda que sexa un só centímetro dos seus profundos recovecos onde a atracción gravitatoria da Terra é exponencialmente maior, entón nada hai na teoría da gravidade que impida que a auga continúe a súa atracción ata a Lúa mesma. Ademais, a velocidade e a traxectoria da Lúa son uniformes, razón pola cal deberían exercer unha influencia uniforme sobre as mareas da Terra e non, como sucede na realidade, que as mareas varíen tanto. En Port Natal, por exemplo, a subida e baixada é de só 6 pés, 1,8 metros, mentres que en Beira, a 600 millas, 965 kilómetros, pola costa, a subida e baixada é de 26 pés, 7,9 metros. Non só isto, senón que se a gravidade da Lúa realmente estivera xerando unha forza de marea que fixera que a Terra e as súas augas se sobresalten, entón todo lago, pantano, estanque e demais augas de interior se verían afectadas de maneira similar e deberían ter mareas tamén. Estes e outros problemas fixeron que Isaac Newton admitira abertamente que a súa explicación das mareas era a parte menos satisfactoria da súa teoría da gravitación. Así, fomos levados pola pura forza da evidencia á conclusión de que as mareas do mar non surxen da atracción gravitacional da Lúa, senón simplemente do ascenso e descenso dunha Terra que flota nas augas do Gran Abismo. Esa calma cuya existencia se acha no fondo dos grandes mares non sería posible se as augas foran alternamente levantadas pola Lúa e arrastradas cara abaixo pola Terra. Tendo en conta o feito de que existe unha presión continua da atmósfera sobre a Terra e asociando o feito de que a Terra é un vasto plano extendido sobre as augas, verase que necesariamente debe fluctuar levemente ou subir e baixar lentamente na auga. Como pola acción da atmósfera, a Terra se deprime lentamente, a auga móvese cara á beira do mar que retrocede e produce a marea alta. Cando pola reacción da resistencia oceánica media a Terra ascende gradualmente, as augas retroceden producíndose a marea baixa. Esta é a causa xeral das mareas. Calquera que sexan as peculiaridades que se queiran observar, poden atribuírse á reacción das canles, baías, cabos e outras causas locais. Dr. Samuel Robotham, Synthetic Astronomy, Earth Not a Globe, 108 a 110. As mareas varían moito en altura debido principalmente ás diferentes configuracións das terras adxacentes. En Chepstow elévase a 60 pés, 18,2 metros, en Portishead a 50, 15,24 metros, mentres que na baía de Dublin a 12, 3,6 metros, e en Wexford só 5 pés, 1,5 metros. O feito de que a Terra mesma ten un lixeiro movimento trémulo pódese ver no movimento de nivelación incluso cando está fixado da maneira máis firme posible e que o mar ten unha fluctuación pódese atestiguar pola oscilación dun barco ancorado no día máis en calma do verán. O motivo polo cal as mareas son tan regularmente afectadas
é a día de hoxe só unha conxectura. Posiblemente se deba á presión atmosférica sobre as augas do gran abismo ou tal vez incluso a lúa mesma poida influir na atmósfera aumentando ou disminuindo a súa presión barométrica e indirectamente o ascenso e descenso da Terra nas augas. David Wardell Scott, Terra Firma 259 a 260. As mareas son claramente un produto das augas oceánicas interconectadas e non das outras augas da Terra, e, polo tanto, xa sexan causadas por unha fluctuación natural da Terra que descansa sobre o gran abismo, como indicaron os autores anteriores xunto a outros autores do século XIX, ou porque, como din nos seus relatos os máis confiables antigos exploradores, existe unha fascinante posibilidade máis. Moitas culturas ao largo da historia deixaron rexistro de que no Polo Norte existe unha gran montaña de pedra imantada rodeada por un enorme vórtice de remuíño que din que causa as mareas da Terra. Este remuíño supostamente invirte a súa dirección alternamente cada 6 horas, tirando e empuxando as augas do océano, cala lento de Gaia no punto central umbilical da Terra, inhalando e exhalando 2 veces ao día. Se é certo, isto explica a constante regularidade das mareas altas e baixas mellor que calquera outra teoría proposta. As antigas lendas nórdicas afirman que un xigantesco e violento remuíño coñecido como Hvergomir, ou o Pozo do Mundo, rodea a montaña polar e mediante 4 ciclos diarios de 4 a 6 horas cada un de tirar e empuxar a través de canles subterráneos fai as subidas e baixadas das mareas da Terra. Rexistros históricos deste abismo profundo pódense atopar xa no século VIII despois de Cristo, cando Paulus Diaconus ou Pablo Diácono escribiu na súa Historia Langobardorum. Non moi lonxe da beira do mar, onde o océano se extende sen límites, está ese profundo abismo das augas que comúnmente chamamos o embigo do océano. Dise que succiona as olas 2 veces ao día e as regurxita de novo, como se demostrou que sucede ao largo destas costas, onde as olas se precipitan e retroceden con temible rapidez. Debido ao remuíño do que falamos, afírmase que os barcos son arrastrados a miúdo con tal rapidez que parecen flechas voando polo aire e perdéndose no golfo dunha espantosa destrucción. A miúdo, xusto cando están a punto de afundirse, son traídos de volta por un repentino arrastre das olas e son enviados de novo cerca, coa mesma rapidez coa que foron arrastrados. En 1035 despois de Cristo, o explorador frixio Adán de Bremen relatou o seu encontro mortal con esta sima abismal no seu libro Gesta Hammaburgensis Ecclesiae Pontificum, declarando que de repente caeron nesa ensordecedora e escura néboa oceánica que dificilmente se podía penetrar coa mirada e contemplaron unha corrente do océano fluctuante que retornaba a un misterioso manantial e que coa máis furiosa impetuosidade atraeu os infelices mariñeiros que na súa desesperación só pensaban na morte e o caos. Isto din que é a sima abismal, tan profunda que se di que todo o refluxo do mar, que parece disminuir, é absorbido e logo regurxitado, como se soe describir a fluctuación crecente. Como os compañeros imploraban a clemencia de Deus para recibir as súas almas, o empuxe cara atrás do mar arrastrou algunhas das súas embarcacións, pero a súa exección cara adiante arroxou ao resto moi por detrás dos demais. Liberados pola oportuna axuda de Deus do perigo inminente que tiñan ante os seus ollos, remontaron a marea remando con todas as súas forzas. Giraldus Cambrensis, ou Xeraldo de Gales, archidiácono de Brecon e secretario real do rei Enrique II, escribiu na súa obra de 1188 Topografía Ibérnica, que non lonxe das illas, cara ao norte, hai un asombroso remuíño no mar, cara ao que hai unha corrente fixa das olas de todas partes, ata que derramándose nos recovecos segredos da natureza,
son tragadas, por así decilo, no abismo. Se unha embarcación tivera a desgracia de pasar nesa dirección, sería atrapada e arrastrada pola forza das olas e absorbida por dito vórtice sen posibilidade de escaparse. Hai 4 destes remuíños no océano descritos polos filósofos estando nas 4 partes diferentes do mundo. Conxeturouse que as correntes mariñas, así como os ventos, están reguladas por principios fixos. O remuíño tamén foi mencionado noutra obra do século XII, Historia Norvegiae, onde o autor, un monxe noruego anónimo, ofrece unha descripción particularmente detallada, afirmando que o maior de todos os remuíños encóntrase alí, engulle os barcos máis fortes, absorbéndoos nunha marea baixa e cuspindo os seus fragmentos nun eructo durante a marea alta. Hai un abismo moi profundo na propia terra, e xunto a él hai cavernas coa boca aberta que conteñen ventos que se di que son xerados pola respiración da auga, e estes son o alento dos vendavais. De feito, mediante a súa respiración, estes ventos atraen cara a eles as augas do mar a través de pasaxes ocultos na terra, encerrándoas nas bóvedas do abismo, e logo, coa mesma forza, expúlsanas novamente, causando marexadas, crecidas e remuíño de brotes de auga. Tamén ocorren terremotos e varias emisións de vapor e conflagración, xa que cando o alento do vento, contido nas fazulas da terra, presiona para saír, sacode os fundamentos do mundo cun ruxido espantoso e oblígao a tremer. Entón, cando o alento do vento loita contra o lume no interior da terra, incluso en pleno océano, as profundidades resquebráxanse e vense emerxer exhalacións afumegantes e chamas sulfurosas. En 1508, o cartógrafo Johannes Ruysch publicou un mapa mundial que mostraba a montaña polar e o remuíño coa seguinte inscripción: baixo o polo ártico hai unha alta roca magnética de 33 millas xermánicas de circunferencia. Un mar embravecido rodea esta roca como se a auga se descargara cara abaixo desde un xarrón a través dunha abertura con 4 bocas debaixo. Mais tarde, en 1595, o cartógrafo máis coñecido da historia, Gerardus Mercator, publicou a súa Septentrionalium Terrarum Descriptio, que mostraba en detalle a montaña polar e o remuíño circundante xunto coa seguinte descripción: un monstruoso golfo no mar cara ao cal, desde todos os lados, as olas do mar, vidas de remotas partes, converxen e corren xuntas como traídas alí por un conducto, desembocando nestes misteriosos abismos da natureza, son como devoradas, e se acontecera que un barco pasara por alí, sería apresado e arrastrado polas olas cunha violencia tan poderosa que esta forza famenta tragaríao inmediatamente para non volver a aparecer. Unha carta que se conserva de Mercator dirixida a John Dee, asesor da reina Elizabeth I, proporciona máis detalles afirmando: no medio dos 4 países hai un remuíño no cal se baleiran estes 4 mares que dividen o norte, e a auga xira e descende á terra como se unha estivera vertendo a través dun embudo de filtro. Ten 4 graos de ancho en cada lado do polo, é dicir, 8 graos en total. Ata mediados do século XVII, a montaña polar e o remuíño circundante continuaron aparecendo na cartografía e a cosmografía. Foron incluídos no mapa de Linshoten de 1595, o Ortelius de 1599, o Festivalist Geographicus de Quod de 1608, o mapa de Ondius de 1619, o mapa de Purchas de 1625 e na cosmografía de Heylin de 1659. Escribiu sobre eles firmando que dice que baixo o polo ártico hai unha roca negra de altura prodixiosa dunhas 33 leguas en brúxula e que a terra adxacente é desgarrada polo mar en 4 grandes illas, xa que o océano rompe violentamente a través dela e divídese por 19 canales, facendo 4 euripi ou feros remuíños polos que as augas finalmente son levadas cara ao norte e engullidas nas entrañas da terra.
Ese Euripus ou remuíño que é creado polo océano Escita ten 5 entradas e debido ao seu paso recto e ao seu curso violento nunca se conxela. O outro, na parte posterior de Groenlandia, que ten unha lonxitude de 37 leguas, ten 3 ensenadas que permanecen conxeladas 3 meses ao ano. Certo erudito de Oxford informa que estes 4 Euripis son levados con tal furiosa violencia cara a algún golfo no que finalmente son tragados que ningún barco é capaz de deter a corrente cun vendaval tan forte e, sen embargo, nunca hai un vento tan forte como para facer mover un muiño de vento. Así que, en resumo, a explicación moderna prevalecente de que as mareas da Terra son causadas pola gravidade da Lúa é probablemente incorrecta por varias razóns, que inclúen o seu insuficiente poder de atracción, a falta de uniformidade das mareas e a falta das mareas en todos os corpos de auga do interior. A súa verdadeira causa podería ser, como Samuel Robotham propuxo, a suave fluctuación natural da Terra nas augas das grandes profundidades, pero esta simple explicación por si soa non proporciona unha resposta para a perfecta regularidade das mareas que soben e baixan cada 6 horas. Para dar conta disto, os antigos exploradores e cartógrafos ofrecen a posibilidade moito máis fascinante dun burato do mundo baixo o polo, empuxando e tirando de todas as augas oceánicas da Terra a través de enormes cavernas subterráneas. Existe evidencia circunstancial moderna que tamén dá unha forte credibilidade a esta idea. O máis grande remuíño coñecido públicamente no mundo chámase Saltstraumen, xusto ao norte do Círculo Polar Ártico en Noruega, onde 400 millóns de metros cúbicos de auga pasan a través dun estreito de 3 km de largo e 150 metros de ancho, alcanzando velocidades de 10 metros por segundo. Similar ás lendas de Hvergomir, este remuíño nórdico en realidade surxe exactamente 4 veces ao día cada 6 horas, xunto coa fluctuación das mareas. De feito, a maioría dos remuíños que ocorren naturalmente no mundo, incluídos os famosos remuíños de Naruto en Xapón, fórmanse 4 veces ao día cada 6 horas a medida que as mareas cambian. Se as antigas lendas son certas, isto tamén potencialmente explica por que existen restriccións estrictas de voo e navegación no Polo Norte e por que exploradores como Rodney Kluf foron rexeitados a punta de pistola por buques militares rusos cando intentaban explorar de forma independente a rexión do Polo Norte. Hoxe en día, o Pozo do Mundo case desapareceu dos mapas e mentes modernos, pero coa actual crecente marea de verdade, con toda seguridade, virán máis revelacións. 28. Como funcionan os volcáns e os terremotos na Terra plana? Unha pregunta que me fan a miúdo é como funcionan os terremotos e os volcáns nunha Terra plana. A resposta curta é que, como sexa que os terremotos e os volcáns funcionen nunha terra con curvatura, funcionan exactamente da mesma maneira nunha terra sen curvatura. Non é necesaria unha explicación especial para estes fenómenos porque para as teorías que existen acerca destes fenómenos, a forma da Terra é irrelevante. Dito isto, a teoría predominante sobre a causa dos terremotos en realidade ten máis sentido nunha terra plana que nunha esférica. A teoría das placas tectónicas argumenta que grandes placas de terra adxacentes xeran fricción ata que por unha falla un plano deslízase debaixo do outro causando un terremoto. Isto teóricamente podería suceder independentemente da forma da Terra, pero incluso nas imaxes habituais dos medios de comunicación e na terminoloxía empregada, tanto as placas tectónicas como os planos de falla suxiren a xeoloxía dun plano nivelado e non unha bola esférica. En canto aos volcáns, o modelo do globo afirma que a lava que entra en erupción e é expulsada dos volcáns provén das profundidades dun máxico centro de magma da súa terra chupa-chups. Pero en realidade, a operación de perforación máis longa e profunda da historia na faz da Terra, o pozo superprofundo de Kola, en Rusia,
deu como resultado, despois de 20 anos e rompendo varios taladros, que lograron perforar apenas 8 millas, 12,88 kilómetros, cara abaixo, polo que todo o modelo da Terra esférica que se ensina nas escolas, mostrando unha corteza, manto externo, manto interno, núcleo externo e capas do núcleo interno, onde supostamente descansa este magma fundido, son puras especulacións, posto que nunca se penetrou máis alá da cortiza. O que si sabemos é que a materia da Terra se volve máis densa e máis presurizada, polo tanto, máis quente canto máis se descende. A súa maior profundidade de pouco menos de 8 millas, o pozo superprofundo máis frío, rexistrou unha temperatura abrasadora de 356 graus Fahrenheit, 180 graus Celsius. A medida que se perfora cara abaixo, a temperatura gradualmente aumenta aproximadamente 1 grau Fahrenheit por cada 50 pés, 15,24 metros. Así que despois de só 1,5 millas cara abaixo, 2,41 kilómetros, xa se alcanza a temperatura de auga fervendo, e para cando se alcancen as 15 millas, 24,14 kilómetros cara abaixo, todas as rocas se terán derretido e fundido. O profesor Silliman, no American Journal of Science, escribiu que, ao perforar os pozos artesianos en París, a temperatura aumentou a razón dun grao por cada 50 pés, 15,24 metros cara abaixo, e razonando por causas que se sabe que existen, toda a parte interior da Terra, ou ao menos unha gran parte, é un océano de roca fundida axitada por ventos violentos. Os estratos superiores do chan comparten todas as variacións de temperatura que dependen das estacións e esta influencia exércese a unha profundidade que, aínda que varía coa altitude, nunca é moi grande. Mais alá disto, a temperatura aumenta en proporción a medida que descendemos a maiores profundidades e demostrouse mediante numerosos e repetidos experimentos que o aumento da temperatura é un promedio de 1 grado Fahrenheit cada aproximadamente 54,5 pés, 16,61 metros. Polo tanto, resulta que nunha profundidade dunhas 12 millas, 19,31 kilómetros desde a superficie, estaremos ao borde dunha masa incandescente. Noutras palabras, o magma fundido non se orixina a varios miles de millas debaixo de nós no núcleo dun globo, senón que é unha capa ao noso nivel terra que comeza só de 12 a 15 millas, 19 a 24 kilómetros cara abaixo. Esta masa fundida de materia e gases tóxicos que se move lentamente encontra e crea áreas de menor resistencia que finalmente terminan no que chamamos terremotos e volcáns. O movemento e presión causa planos de corte, dobreces e fallas que cando se reasentan no seu sitio son denominados terremotos e as válvulas de liberación de presión que expelen os excesos de magma e gases nocivos denomínanse volcáns. É por iso que os terremotos e os volcáns a miúdo están activos simultaneamente e que a gran maioría dos volcáns do mundo existen ao longo das principais fallas sísmicas de terremotos. De feito, só o cinturón de fogo do Pacífico alberga o 90% dos terremotos rexistrados no mundo e o 75% dos volcáns activos do mundo. O profesor Silliman continúa: é un feito ben comprobado por investigacións científicas que todo o interior da Terra é unha masa de lume e que o que chamamos terra firme non é máis que unha cortiza ou casca coa que se mantén encerrada esa masa de lume. É certo que pola acción deste lume a cortiza terrestre é perforada en moitos lugares con grandes conductos que actúan como chimeneas dun forno interior. Contáronse ata 700 destas chimeneas e destas 300 están neste momento activamente operativas, emitindo non só fume e vapor, senón tamén, en intervalos, chamaradas de masas de materia licuada. Cada volcán é unha válvula de seguridade lista para aliviar a presión desde adentro cando esa presión aumenta
a un certo grao de intensidade ou servindo como escape de conflagracións que, sen un escape, poderían facer pedazos a cortiza habitable. O doutor Samuel Robotham escribe: os volátiles produtos deste lume interno, ao ser por forza eliminados e ocasionalmente acumulados e explotados, romperon as formacións estratificadas e produciron a confusa condición irregular que observamos agora. De aí surxiron os terremotos, volcáns e outras convulsións da natureza. Os produtos da acción volcánica permítennos determinar o carácter do lume interno e cales son os elementos involucrados na combustión. Algúns destes produtos son de carácter velenoso e, sendo arroxados en inmensos volumes desde os cráteres en varias partes da Terra, son dispersados polos ventos e difundidos a través da atmósfera, a miúdo en tales proporcións que actúan como un veleno mortal tanto para a vida animal como para a vegetal. Así é certo dos fenómenos conectados con terremotos, volcáns submarinos e terrestres que existen en cada parte da Terra, das rexións tropicais ás conxeladas, manantiais fervendo de quentes, fontes de barro e vapor, lagos de sulfuro ardente e outras sustancias, chorros e explosións de destructivos gases combustibles, a negroda e o grisú das nosas minas de carbón, que só a unhas poucas millas baixo a superficie da Terra existe unha extensa rexión de combustión, un vasto golfo ardente que se extende en todas as direccións por miles de millas, e a intensidade e o poder da acción química e eléctrica que ten lugar neste forno subterráneo case ilimitado son absolutamente indescriptibles e incomparables con nada dentro da experiencia humana. Como pode Ushuaia ter 17 horas de luz diurna nunha terra plana? Durante decembro de cada ano, Ushuaia, Argentina, a cidade máis ao sur do mundo, xusto por debaixo da latitude sur 54, recibe máis de 17 horas de luz diurna cun máximo de 17 horas e 20 minutos no solsticio de inverno. Os terraglobistas a miúdo afirman que isto sería imposible nunha terra plana, argumentando que a luz focal, local, xiratoria do Sol non debería poder iluminar unha ubicación tan ao sur durante tanto tempo. Para comezar, extensas horas de luz do día nas latitudes do sur durante decembro é exactamente o que se espera no modelo da terra plana, xa que durante o seu solsticio de inverno é precisamente cando o Sol fai o seu circuito exterior máis ao sur ao longo do Trópico de Capricornio. Ushuaia tamén se xacta de ter o día máis corto do mundo cada ano no solsticio de verán, o que de novo é exactamente o que se espera no modelo da Terra plana, porque no solsticio de verán é precisamente cando o Sol fai o seu circuito nórdico máis interno ao longo do Trópico de Cáncer. Os defensores do globo a miúdo conceden este punto, pero insisten en que un sol local e xiratorio facendo o seu círculo exterior máis rápido, aínda debería ser incapaz de iluminar un lugar tan ao sur durante tanto tempo, argumentando que para seguir un patrón de iluminación anual mostrado en timeanddate.com, a forma real da área iluminada teria que cambiar ao longo do ano, aumentando a medida que o Sol se move cara ao sur. Non obstante, isto tamén se ten en conta no modelo védico da Terra plana, que afirma que o Sol, durante a súa viaxe espiral anual de trópico a trópico, aumenta constantemente altitude e velocidade durante 6 meses ata alcanzar o seu extremo sur durante o solsticio de inverno. Logo disminúe continuamente a altitude e a velocidade durante os próximos 6 meses ata alcanzar o seu punto máis ao norte durante o solsticio de verán. É necesario facer experimentos con sextantes modernos para confirmar ou negar esta afirmación, pero se é verdade, entón isto explica por que o Sol pode iluminar lugares do sur durante tanto tempo. Tamén colocando un pisapapéis de cúpula de vidro sobre un mapa terrestre plano estándar e logo iluminando cunha pequena linterna a diferentes alturas, a forma real do patrón de iluminación modifícase e cambia precisamente
da maneira que se mostra na pantalla gráfica anual de timeanddate.com. Cando a linterna brilla sobre a parte interna norte do mapa, a área iluminada adquire un aspecto e forma estándar de foco, pero a medida que a linterna se move cara a fora e brilla sobre a parte sur do mapa, a área iluminada vólvese cada vez máis en forma de media lúa, o que permite períodos moito máis longos de luz diurna durante este tempo. Polo tanto, se o noso plano terrestre está realmente cuberto por un firmamento de cúpula translúcido cristalino, como afirman moitas culturas antigas, entón este ciclo de iluminación é certamente posible e ten perfecto sentido. E máis, investigacións realizadas na ionización de gases inertes na atmósfera superior abren outra vía de comprensión de como a luz probablemente se propaga no noso mundo. Cando o Sol se acerca, un determinado campo electromagnético aplícase a un volume de gas xerando electróns altamente cargados que colisionan causando reaccións químicas, xerando as luces de varias cores que se ven durante o amencer. Os gases que se encontran na atmósfera superior como hidróxeno, helio, neón, nitróxeno e argón xeneran estes campos electromagnéticos que, cando son ionizados, producen luces de diferentes cores. O argón, por exemplo, habitualmente xenera luz azul ou violeta. O neón xenera vermello e laranxa, mentres que o helio xenera luz branca e amarela. E cando as súas combinacións específicas son excitadas polo Sol, actuando como catalizador, dáse a causa de que se vexan moitas cores no ceo. Se esta teoría é certa, entón a luz do Sol e a luz do día son dúas cousas moi diferentes pero relacionadas, sendo a primeira a causa da segunda e permitindo que a luz do día se extenda moito máis lonxe e durante máis tempo que a simple luz solar directa. Con referencia á cuestión de Ushuaia, se a luz do día se extende máis alá da luz solar directa, tan lonxe como os gases ionizados na ionosfera poidan iluminar, entón isto corrobora de novo o fenómeno das extensas horas diurnas en áreas con altas concentracións destes elementos. Se a Terra está cuberta por un firmamento co seu pico ao norte, entón iso significaría que canto máis ao sur se viaxara, menor sería a altura do domo, e, polo tanto, máis comprimidos e esparcidos estarían estes gases na atmósfera superior, de novo equiparando e explicando as extensas horas de luz no sur. 30. Que hai arriba, abaixo e máis alá da Terra plana? Tres cuestións relacionadas frecuentemente planteadas pola xente que se encontra por primeira vez con este tema, que comparten todas respostas similares, son que hai arriba, abaixo e por fora da Terra plana? A resposta máis curta e honesta é que non sabemos que é o que hai arriba, abaixo e máis alá da Terra. En realidade, os crentes do globo tampouco saben que hai nos profundos recovecos da Terra e menos saben que é o que existe nas profundidades do seu infinito espazo vacío. Pero dánselles respostas definitivas sobre ambos temas en forma de historias e imaxes CGI polos seus sacerdotes heliocéntricos. Un deles, Richard Feynman, declarou elocuentemente: «Eu prefiro ter preguntas que non poden ser respondidas que respostas que non poden ser cuestionadas». O modelo do globo afirma que a bola da Terra está dividida en varias capas comenzando cun espeso núcleo interno de ferro e níquel de 800 millas, 1.287 kilómetros, encerrado por un núcleo externo de 1.400 millas de ancho, 2.253 kilómetros, de magma metálico fundido, rodeado por 1.800 millas, 2.896 kilómetros, dun manto rico en magnesio e cuberto cunha corteza de granito e basalto de 10 a 20 millas, 16 a 32 kilómetros. Isto é ensinado como un feito comprobado nos libros de texto e nas aulas de xeoloxía en todo o mundo, aínda que a única evidencia ofrecida
é que os expertos afirman haber feito esas específicas resolucións a través de estudos da lectura de ondas sísmicas durante os terremotos. En canto ao que concerne a probas físicas demostrables, a operación de perforación máis profunda da historia, o sondeo superprofundo de Kola, en Rusia, necesitou case 2 décadas e innumerables taladros reventados só para chegar a menos de 13 km de profundidade, sen sequera romper a cortiza. Polo tanto, en realidade, nin os defensores do globo nin os terraplanistas sabemos verdadeiramente que é o que existe debaixo das 8 millas que perforamos. Con respecto a que existe por encima e máis alá, o modelo do globo responde con afirmacións de millóns e miles de millóns de estrelas e planetas a anos luz de distancia disparándose a través dun espazo vacío infinitamente expansivo. Aínda que ningún só científico, astrónomo ou astronauta viaxou a ningún deles para confirmar tales afirmacións, a historia completa é ensinada e crida de cal verdade de evanxelio. No que concerne a asuntos terrestres como a forma da Terra, hai centos de experimentos empíricos demostrables e repetibles que proban máis alá de calquer sombra de dúbida que a Terra é un plano nivelado e estacionario. Pero cando se trata de asuntos celestiales como as luminarias que se ven arriba, estas son físicamente inalcanzables para a experimentación, polo que todas as conclusións sobre elas baséanse simplemente en inferencias e especulacións. Poden verse con gran detalle, aínda con menos de 100 veces de zoom, o que suxire que están moito máis cerca do que se asumía. En canto á cuestión de que hai máis alá da Terra plana, debido ao Tratado Antártico firmado por todas as principais potencias mundiais que impide unha exploración privada independente máis alá dos 60 grados latitude sur, ao público non se lle permite legalmente averigualo. Exploradores como Jarl Ande Hoy intentaron en varias ocasións navegar e explorar a Antártida de forma independente só para ser capturado por embarcacións patrulleiras, multado e encarcerado. Polo tanto, ao igual que coas respostas a que hai arriba e abaixo, a resposta ao que existe máis alá da Terra plana é descoñecida. Algúns escépticos suxiren que habería un borde en algún momento. Moitas culturas e escrituras antigas suxiren que existe unha barreira mediante un firmamento en forma de cúpula, mentres que outros mapas e teorías especulan sobre terras exteriores máis alá da Antártida ou incluso que se trataría dun plano infinito. Pero en lugar de conformarse coa crenza de calquera de tales teorías, os terraplanistas lexítimos e xenuínos aceptamos que estas respostas están actualmente máis alá do noso alcance e continuamos impulsando unha exploración independente e completa do noso mundo, xa que só esa será a única maneira en que podemos confirmar verdadeiramente a verdade.